Ola, son Pablo, o voso compañeiro de segundo de bacharelato B, e hoxe vou facer unha pequena introdución ao Grupo Nós. No primeiro terzo do século XX, cando se consolidou a narrativa contemporánea, coincidiu cunha etapa de transición entre dous séculos que a literatura galega viña de vivir unhas grandes décadas grazas ao Rexurdimento, polo que a lingua vai sufrir importantes modificacións. Así que iniciativas como a creación da Real Academia Galega, a Xeración Nós, da que vamos falar hoxe, o Partido Galeguista, as Irmandades da Fala ou os Seminarios de Estudos Galegos son pequenas institucións que supuxeron un gran avance para a defensa da nosa lingua. En canto a Xeración Nós, é un grupo de escritores galegos que compartiron época cas Irmandades da Fala e consolidan a narrativa e o ensaio en galego. Este grupo está conformado por Vicente Risco, Otero Pedrallo, Florentino Cuevillas e Castelao. Ademais, como dixemos antes, crean a revista Nós, que foi editada dende 1920 até 1935. O seu director literario foi Vicente Risco e o seu director artístico foi Castelao. As súas principais características e as características que comparten todos os escritores desta xeración son que naceron na época de 1880, que son universitarios de procedencia social pequeno-burguesa e ideolóxicamente están unidos á tradición galega, polo que darase neles unha reconversión ao galeguismo. Eso darase en todos eles, excepto en Castelao. E tamén todos colaboran ca revista Nós. Xeralmente, a función principal deste grupo será europeizar a cultura galega, superando así o costumismo e o ruralismo. Para rematar esta introdución á Xeración Nós, vamos nombrar unha obra de cada autor dos nombrados anteriormente deste grupo. No caso de Vicente Risco, temos Do caso que lle aconteceu ao doutor Albeiros, que é un relato humorístico que ten como escenario o mundo de Ultratumba. En canto a Otero Pedrallo, escribiu Os camiños da vida, que se limita á representación da sociedade galega do século XIX, especialmente a decadencia da fidalguía. En canto a Florentino Cuevillas, destaca o ensaio Dos nosos tempos, que é a historia da conversión dos homes do Grupo Nós ao galeguismo, excepto Castelao, que non se convertiu. E por último, temos a Castelao, que os temas da súa narrativa son o humanismo, a defensa dos máis débiles e a defensa da lingua galega e a crítica da marxinación en Galicia. Temos, por exemplo, o libro Sempre en Galiza.